Se inmensa presa de cecebres supón un valioso refugio de aves migratorias, o concello de Abegondo resulta hoxe o lugar de residencia ideal para miles de persoas que se instalan neste concello grazas a súa inmellorable situación. Abegondo ofrece un marco de natureza e patrimonio artístico digno de visita. As súas paisaxes naturais e rutas de sendeirismo son o reclamo ideal para unha xornada de natureza a escasos quilómetros da Coruña. A xeografía de Abegondo está íntimamente ligada á súa rede hidrográfica. Son os ríos Mero e Barcés os encargados de abastecer de auga o encoro de cecebre. A considerable presa ocupa case 300 hectáreas e linda tamén cos concellos de Betanzos, Cambre e Carral. A suavidade térmica e o apacible val resultaron idóneos para a tradicional actividade agrícola, cuns produtos de alta calidade recoñecidos dentro da horta mariñana. Abegondo pertence á área metropolitana e comarca da Coruña, e linda cos concellos de Cambre, Carral, Ordes, Mesía, Cesuras, Oza dos Ríos, Betanzos e Bergondo. As 19 parroquias repártense en máis de 80 km cadrados, nos que viven casi 6.000 habitantes. Abegondo sitúase nun verdadeiro nó de comunicacións, a escasos quilómetros da capital provincial. A proximidade coa cidade da Coruña e a idoneidade do seu entorno fixeron de Abegondo o destino perfecto para asentar a primeira residencia de moitas familias. A densidade de poboación creceu exponencialmente, facendo cambiar os parámetros sociais e económicos dun concello tradicionalmente rural. Eu sou denominado como un concello urbano de transición entre o que é a zona metropolitana e a zona rural. De feito, consta de dúas partes ben diferenciadas. Por unha parte, a parte máis oriental, que é rural, aínda que están se abandonando prácticamente todas as explotacións que había fai anos, pero a outra é prácticamente unha zona residencial onde a xente xa se dedica casi ao 100% entre o sector secundario máis o sector terciario. Está ben comunicado porque realmente ten tanto a 9 como a A6 ben situada. Temos tanto o aeroporto da Coruña como de Santiago a un paso, polo tanto está chamada a ser un concello residencial, de primeira residencia, e con unha tipoloxía de vivendas de chalés independentes e con as parcelas suficientemente amplias, como poden ser entre os 500 e os 2000 metros. Abegondo incrementa o concepto de concello dormitorio, ofrecendo recursos naturais e lúdicos de alta calidade para os seus veciños, converténdose nun concello moi atractivo para fixar poboación nova. Seguindo a liña da transformación económica galega, Abegondo pasou de ser un concello agrogandeiro e forestal a aloxar actividades industriais e modernizadas. Estamos tratando de recuperar de alguna maneira non o tradicional de sempre, porque o tradicional pois non ten cabida no mercado a día de hoxe. As explotacións gandeiras que había de leite ou as explotacións agrícolas que había de produción de trigo, produción de millo ou produción de patacas, que eran de unha economía de autoconsumo, de subsistencia, non podían continuar desde un punto de vista económico. Estamos intentando que se volvan a producir algunhas especies que antano si existían, como o lúpulo, que xa empezan a haber algunha explotación delas, e outros tipos de alternativas, incluso de explotacións gandeiras, non as clásicas, sino buscar alternativas ou produtos ecolóxicos, que tamén hai iniciativas en ese sentido, co obxecto de buscar alternativas á produción tradicional e que se sean rendibles no mercado actual. Aínda quedan actividades que manteñen o método tradicional. As queixerías de Mabegondo foron multipremiadas en varios certámenes polo seu proceso coidado e artesanal.
As explotacións gandeiras seguen a ser unha constante na paisaxe rural de Abegondo. Tamén é tradicional e característica desta zona o cultivo da planta ornamental, que se foi organizando ao redor de cooperativas que xa dispoñen dos seus propios comercios. A situación do Centro de Investigacións Agrarias en Abegondo foi fundamental para o desenvolvemento e proxección deste sector. As tecnoloxías desenvolvidas no CIAN nos últimos anos tiveron un impacto importante no sector agrario a través dos agricultores que adoptaron estas técnicas. Unha das súas actividades fundamentais é fomentar a competitividade no sector agrogandeiro. As solucións que aportan proveñen de ámbitos e liñas de investigación tan variadas como o propio cultivo, a produción animal, os recursos enerxéticos, a fertilización, a parasitoloxía e a tecnoloxía dos alimentos. As liñas de investigación máis innovadoras tamén teñen cabida neste centro, cos proxectos de tecnoloxía de produtos e procesos e os centrados no desenvolvemento agrario. Neste Seidos, o CIAN traballa en colaboración con outros laboratorios. O LIGAL céntrase nos parámetros de calidade do leite, no exame das denominacións de orixe e na prevención e control das enfermidades do gando. O LAFIGA, pola súa banda, céntrase tamén en tarefas de vixilancia, seguimento e control de residuos de produtos cárnicos e vexetais, así como no sector dos viños e derivados. Todos os proxectos do CIAN axudaron a dinamizar e a apoiar propostas menos habituais no medio rural. Así é como xurdiu a aposta polo cultivo do lúpulo, que gracias á acción da cooperativa Lutega e o interese de compañías cervexeiras, é na actualidade un cultivo altamente rendible. As terras de Abegondo foron poboadas dende a antigüidade, como demostran os asentamentos castrexos que aínda se conservan. A existencia de varios pazos ao longo do termo municipal falan de Abegondo como a terra de persoas ilustres. Os Figueiroa, os Quiroga ou os Echeverría son algunhas das familias nobres que ocuparon este concello. Na antiga división territorial de Galicia, a maior parte das parroquias de Abegondo estaban integradas dentro da provincia de Betanzos. Non sería ata o ano 1835 cando Abegondo se convertiría nun concello independiente. O obxectivo inicial foi a creación de encoros que abasteceran de agua a comarca. O resultado, a creación de espazos naturais coa máis variada fauna e flora. Os encoros de Abegondo destacan ao converterse en verdadeiros espazos naturais interesantes de por sí. A presa de Cecebre foi construída no ano 75, usando as augas do río Mero e Barcés para o consumo da auga da área metropolitana da Coruña. O encoro de Veche, de menor dimensións, é tamén a suministración de auga para o concello de Abegondo. Mentres que o encoro de Veche está situado no interior do concello, na parroquia de Folgoso, o encoro de Cecebre está situado ao norte, como límite municipal. Grazas á súa curiosa forma en V e á súa situación xeográfica e climatolóxica, o encoro de Cecebre adotou as características das brañas de orixe natural. Na aula de natureza, situada en Crendes, podemos informarnos máis sobre as características deste pantano. Como poderemos ver nos paneis explicativos, Cecebre supuxo un escenario perfecto para o asentamento dunha variada fauna. O encoro acabou sendo unha colonización de aves acuáticas e mariñas, utilizando este lugar para o repouso e a nidificación. Grazas á súa variedade natural, Cecebre está situado como un dos enclaves máis interesantes do ecosistema galego. Trátase dunha peza única en Galicia, cun estilo similar aos cruceiros da Bretaña francesa. Data de finais do século XIX e situábase no antigo camiño real que levaba a Santiago. A estrutura está composta por 5 columnas, a máis alta soporta unha figura de Cristo, mentres que as máis baixas son coroadas polas imaxes da Virxe, San Xoán, San Pedro e San Francisco. Ademais, en cada unha delas están representados os misterios da Paixón. O incremento de residentes no concello de Abegondo fixo crecer os seus servizos e, sobre todo, a súa oferta lúdica. A cidade deportiva de Abegondo xorde no ano 2003 co nome de O Mundo do Fútbol.
Un proxecto do Real Club Deportivo da Coruña, ofrecendo unha superficie de 90 km cuadrados para adestramentos de fútbol. Son en total 7 campos de herba natural e un de césped artificial das mesmas dimensións que o do estadio de Riazor. Afeccionados ao fútbol poden alugar os campos para xogar un partido. Ademais, o edificio principal alberga vestiarios, oficinas e unha cafetería que dan paso á bancada cunha capacidade para máis de 1000 persoas. Unha visita máis didáctica ten lugar en Meangos, na Casa das Abellas. Unha antiga casa de labranza, restaurada, acolle unha aula para aprender algo máis da apicultura. A casa está dirixida a visitantes e a escolares que poderán sentirse por un día verdadeiros apicultores, podendo facer o seu propio mel e traballar coa cera elaborando candeas. A leira de 3000 metros cuadrados amosa as diferentes plantas que son obxecto de desexo das abellas. Ademais, poderán observar as diferenzas entre as colmeas antigas e as máis modernas. Romarías e festas gastronómicas son prato de bo gusto para visitantes e veciños do concello de Abegondo. O primeiro domingo de xullo ten lugar na parroquia de Vilacova a Romería das Cereixas, unha celebración na que se pode degustar esta saborosa froita. A Romería da Nosa Señora da Saleta celébrase o 19 de setembro en Presedo. Tamén en setembro, a Romería da Virxe dos Remedios atrae unha grande afluencia de visitantes, sendo o día máis importante o cuarto domingo do mes. As terras de Abegondo estiveron habitadas por nobres e visitadas tamén por ilustres invitados, como foi a estancia de Felipe II na parroquia de Sarandóns, cando se dirixía a Coruña para embarcarse cara a Inglaterra. No concello de Abegondo consérvanse exemplares deste valioso patrimonio histórico civil. En Abegondo, Carlos Martínez Barbeito relata 15 pazos o casas grandes. Es cierto que algunas están en ruina o en su último estado de vida, otras han rehabilitado. Y es un número similar a Cambre, por ejemplo, y superior al resto de los municipios que están en las proximidades de Abegondo. Los orígenes son muy distintos, tanto en la época de construcción como en el origen mismo o la razón de la instalación. Hay desde edificios militares como esta de la Torre de Figueroa o como la de Peito Bordel, y hasta mansiones puramente residenciales del siglo XVIII o algo así, pasando lógicamente por las casas grandes con vocación agrícola, de las que hay un número importante. Luego hay mucha referencia a casas, a torres, a lugares que ya no existen, que nos hablan de un pasado militar hoy ciertamente poco estudiado y algo olvidado. A liñaxe dos Figueroa ten a súa orixe no século VIII e está íntimamente ligada ás terras de Abegondo. Os seus antepasados protagonizaron lendas como a das 100 doncelas que foron apresadas na Torre de Bordel para ser enviadas á corte do Califato de Córdoba ata que foron liberadas polos irmáns Figueroa. Desta casa provén o ilustre político e escritor Juan Armada e Losada. Nado en 1861, foi deputado da Coruña polo Partido Maurista mentres desenvolveu unha fértil obra literaria. Situado na parroquia de Mabegondo, atópase o pazo renacentista de Quiroga, onde viviu o militar e político Antonio Quiroga, protagonista dos movimentos revolucionarios durante o reinado de Felipe VII. Na mesma parroquia atopámolo de Pastoriza, que fora habitado pola familia Andrade, coas súas impoñentes e características palmeiras. Tamén posúe un brasón da mesma liñaxe o pazo renacentista de Horto, ás beiras do encoro de Cefebre, que conta cun cuidado xardín con exemplares centenarios.